A agardada actuación na coñecida como Curva da Golpelleira está a piques de facerse realidade. O proxecto xa está en fase de licitación. Na zona eran moitos os que agardaban a noticia. Ademais de dar acceso aos veciños do barrio da Torre, por esta vía circulan a cotío numerosos vehículos e tamén peóns con destino a un campo de fútbol. Non podemos esquecer tamén que hai un campo de fútbol ao que acuden moitos pais e moitos xogadores todos os días. É unha curva moi perigosa, é unha curva que ten, con bastante sensibilidade non só para os vehículos, senón tamén para os peóns. Despois de moitos meses de conversas, o Concello chegou a un acordo coa propietaria desta pequena construción responsable do estreitamento do camiño xusto no punto da curva perigosa. Agora, esta edificación anexa a unha vivenda principal vai ser derrubada. Intentamos, evidentemente, manter a vivenda, pero era inviable para ter un trazado bo da calzada neste caso. Os propietarios, a verdad que teño que darles as gracias porque, evidentemente, que intentamos entre todos salvar a casa, non puxeron tampouco moitos impedimentos, simplemente, fixose unha valoración, comprouse esa vivenda, ese espacio que vai a ser un espacio público por 10.000 euros e fixose o trazado dese vial para unha maior seguridade. Ademais de ensanchar o vial, vai se levar a cabo o retranqueo deste muro para construir beirarrúas. A obra saiu a licitación por pouco máis de 113.000 euros. Os veciños da zona levan anos demandando unha actuación. Isto xa vende moitísimos anos atrás, pero era unha obra un pouco complicada, pero realmente o que había que facer era falar cos propietarios da vivenda, que creo que corporacións anteriores non o fixeron. Nós sí que estivemos en contacto diario, casi diario se pode decir, con estes propietarios. Os traballos teñen un prazo de execución de 3 meses, polo que estarán rematados no inicio do vindeiro ano.